Hoxe, no Día de Europa, a Deputación de Pontevedra quere recoñecer o gran avance que foi para a humanidade. Permitiunos vivir o máis período, longo período de paz da historia de Europa, de progreso, de dereitos. Pero tamén é certo que temos que seguir avanzando cara a unha Europa máis xusta, donde as persoas sexan o centro de todo. Esta pandemia ensinounos que fomos máis fortes, que tivemos recursos, que vamos poder facer frente ás consecuencias da pandemia da COVID gracias a esa Unión Europea, que vai facer chegar miles e miles de millóns de euros a todos os estados para poder seguir avanzando. Así que sí, Europa, a Unión Europea é necesaria e nós a imos a celebrar. A imos a celebrar na rúa, a imos a celebrar con diversas actividades e queremos decir que Europa ten que seguir a ser o centro de todas as decisións que garantan dereitos para todas as persoas, non só en Europa, sino no conxunto do mundo.